Xa lles gustaría algunhas que as violaran antidisturbios. Estas son as palabras que lle valeron a Estíbaliz Palma o seu cese como comisaria xefa provincial da Policía Nacional de Pontevedra. A Dirección Xeral da Policía tomou a decisión tras escoitar os audios publicados por el diario.es que recollen as palabras de Palma durante unha comida o pasado 11 de marzo en Vigo, unha xuntanza na que se homenaxeaba un axente da Unidade de Intervención Policial Viguesa, máis coñecidos como antidisturbios, que participaran nun operativo en Cataluña no 2019. Durante os disturbios contra a sentenza do procés, resultou ferido grave, deixándolle secuelas que o levaron á xubilación. Agora ábrese un proceso para escoller o seu sucesor. Estíbaliz Palma ocupaba o cargo dende o 7 de novembro do 2018 procedente de Pozuelo de Alarcón. Fora a primeira muller en ocupar unha praza de comisaria provincial en Galicia en toda a historia da Policía Nacional.